ou Bollywood? Cal é a correcta? Boas, raparigas e raparigos. Os nenos e nenas de sexto infantil C do Colexio Figueiró da Estrada. Queremos falarvos dun tema ben interesante. Como sabedes, este ano está a ser un curso de cine e a nosa mascota Carola quere saber Hollywood ou Bollywood. Cal é a correcta? Hollywood ou Bollywood? Hollywood é un barrio que está nos Estados Unidos e que pertence á cidade de Los Ángeles. Dende o ano 1920 ata o ano 1960 foi un lugar moi importante para o cine, xa que se construíron ali unha morea de compañías de cine. Tales como Columbia, ou Disney. Ala, entón os actores e actrices máis famosos do mundo vivían ali. Claro, porque o autor de participar en películas que se gravaban en Hollywood xa estaban sempre ali. Anda. E por que os directores de cine quixeron ir para Hollywood e non para outro lugar? Pois quixeron ir para Hollywood por 3 motivos. O primeiro era que vivir ali saía barato. O segundo motivo que levou as compañías de cine a instalarse en Hollywood foi que se trataba de un barrio hermoso de mar e montaña, no que o clima era moi agradable e as horas de luz eran moitas. Por último, o terceiro ten que ver cun señor chamado Thomas Alva Edison. Sí, Edison, o inventor da bombilla. Xusto, ese mesmo. Resulta que tamén inventou o kinetoscopio. E que é eso? Pois era unha caixiña de madeira cun visor arriba de todo, polo que unha persoa podía ver moitas imaxes movéndose moi rápido e facendo efecto de película. Polo que gracias a este invento Edison cobraba moitos cartos a todos os que producían películas nun lado de Estados Unidos. E por ese motivo as compañías de cine comenzaron a escapar del cada outro lado de Estados Unidos. É dicir, cara a Hollywood. Ali os directores de cine non tiñan que pagarlle nada a Edison. Estes foron os 3 motivos polos que Hollywood foi tan importante. Pero logo hoxe xa non é tan importante Hollywood. Pois non, porque hoxe en día as películas prodúcense en calquera lugar do mundo, xa que hai cámaras boas de vídeo. Moitos lugares
fermosos que xa son coñecidos. É dicir, é máis fácil producir unha película hoxe que fan 50 anos. Logo, falando de cine, Hollywood é a palabra correcta. Non. Pois tanto como a correcta non, porque cando falamos de Bollywood referímonos ao mesmo que Hollywood, pero a películas producidas en India, na cidade de Mumbai. Entón, como Hollywood foi tan importante para o cine, e na India as películas se producían en Mumbai, de Mumbai máis Hollywood saiu Bollywood. Ademais, las películas hindús aparecían moitas escenas de danza india. E por este motivo tamén se lle acabou chamando a danza típica da India Bollywood. Ai, claro, xa entendo. Hollywood refírese a películas que se graban en Estados Unidos. E Bollywood a películas que se gravan en India, non é? Xusto, e tamén outra grande diferencia é que Hollywood busca gañar moitos cartos coas súas películas. E Bollywood busca influir na maneira de pensar as persoas. Logo, tras esta explicación podemos responderlle a Carola, non si? A nosa conclusión é que